A morosidade do Concello de Ourense pasa factura tamén ás festas tradicionais. Na convocatoria dos premios deste ano, Gonzalo Pérez Jácome presumía de ter aumentado a axuda aos participantes na Festa dos Maios ata 400 euros. 400 euros que 5 meses despois o Concello segue sen pagar. Esa axuda que serve como motivación para participar, sobre todo no caso das asociacións veciñais e os colexios, non é unha novidade, sempre se pagou. Jácome si decidiu aumentar a cantidade, pero ata este ano o pago non se retrasara, co que eso supón, por exemplo, para as AMPAs, moitas destinan eses cartos ás excursións de fin de curso. Este ano non poideron facelo. A Concellería de Artes e Festexos destinou un crédito máximo de 27.500 euros para premios e axudas, elevando as cantidades ata 1.000 euros para o primeiro Maio Artístico e 700 para o Maio Enxebre, ademais da axuda universal de 400 euros por cada Maio presentado. A base 6 do concurso exixía para poder percibir o premio ou a axuda a presentación no Rexistro Xeral dunha documentación exhaustiva para un pago que non se ten materializado. Por outra parte, o Concello obrigaba os participantes a retirar os seus maios ao remate da festa, baixo a ameaza de perder a axuda por participar. Todas as agrupacións e colectivos cumpriron coa súa parte, pero seguen sen ver ningún euro dos 400 prometidos.